Compás de espera en Rianxo para saber cal será o futuro político da vila. Ningún dos tres grupos da oposición, PP, BNG ou PSOE, presentou polo de agora candidatura alternativa a Rianxo en Común. O prazo establecido para facelo e seguir adiante coa moción de censura remata o vindeiro 24 deste mes de xuño. Que tal, saúdos? De non presentarse, o grupo de goberno conseguiría o seu propósito de desbloquear a aprobación dos orzamentos. De contado falamos dese futuro político de Rianxo. Antes, outras novas. A Garda Civil de Boiro detivo dúas persoas como presuntas autoras dun roubo nun establecemento comercial da localidade. Apropiáronse dun total de 48 pezas de xoiería despois de romper o vidro do escaparate do negocio. As xoias, algunhas das cales puideron ser recuperadas, estaban valoradas nuns 4.000 euros. Concentración das traballadoras da limpeza ás portas do Hospital do Salnés e a terceira movilización que organizan reclamando unha redución da súa xornada laboral e a mellora dos seus soldos. A semana que ven terá unha mediación e inspección de traballo. Se ali non hai avances, dende a CIG aseguran que as traballadoras irán a por todas cunha folga no mes de setembro. Pontevedra estrea o seu primeiro parque de actividade física deportiva. A instalación xa está aberta ao público á beira do Lérez, na antiga parcela de Tafisa. Aquí, calquera persoa poderá exercitarse e traballar cos diferentes aparellos que forman esta área da Ponte dos Tirantes, das máis avanzadas do mercado. Ribadumia conta dende hoxe cunha biblioteca diversa. Trátase dun espazo con diferentes títulos que teñen como nexo común a temática LGTBI+. A colección xa está disponible na Casa da Cultura de Ribadumia, onde esta mañá a Asociación Gotas organizou tamén un contacontos diverso para a rapazada. O obxectivo, normalizar entre os nenos e nenas os distintos modelos de familia, inculcando valores como o respecto e a tolerancia. E a Deputación de Pontevedra asóciase coa 7 veces olímpica Teresa Portela para levar o nome das Rías Baixas por todo o mundo. O acordo servirá para a realización de 4 charlas en centros escolares ou concellos da provincia, a participación en galas ou actos promovidos pola Deputación e tamén para levar o nome de Pontevedra da provincia na súa equipación durante a súa participación nas competicións. Son algúns dos asuntos que imos tratar aquí nos vindeiros minutos en Canal Rías Baixas, nas novas do día. Ningún dos tres grupos da oposición en Rianxo, PSOE, BNG ou PP, presentou polo de agora candidatura alternativa a Rianxo en Común. O prazo establecido para facelo e seguir adiante con moción de censura remata o vindeiro 24 deste mes de xuño. De non presentarse, o grupo de goberno conseguiría o seu propósito de desbloquear a aprobación dos orzamentos. A falla apenas de 2 semanas para o remate do prazo establecido por lei para unha posible moción de censura en Rianxo, fixado para o vindeiro 24 de xuño, todo parece indicar que non haberá cambios na alcaldía. Nin Partido Popular, nin Partido Socialista, nin tampouco o Bloque Nacionalista Galego presentaron polo de agora unha candidatura alternativa que aparte a Rianxo en Común do sillón da alcaldía. En principio descartan esa posibilidade, a pesar de que non están de acordo co método empregado polo equipo de goberno para lograr a aprobación dos orzamentos. E, mentres tanto, o día a día no Concello segue da mesma forma. Nós seguimos traballando con esa expectativa de que a situación continúe ou de un xiro de 180 grados, pero os grupos que de momento se posicionaron públicamente descartaron esta situación e o que ten que ver co día a día con eles, sigue sendo de cordialidade, de traballo, como se viña facendo, insisto, no marco do que ten que ver co posto adicional, continúa o traballo cos distintos grupos sin maior novidade ao respecto, polo menos pola parte do grupo do goberno. De ser así, a xogada sairíalle ben o equipo de goberno, xa que conseguiría desbloquear a aprobación dos orzamentos e así poder facer fronte ás necesidades do Concello,
que leva varios anos cos presupostos prorrogados. Pois a partir dese momento quedarían aprobados inicialmente, non? Entonces, bueno, non só seguiríamos traballando como ata o de agora, senón que xa empezaríamos a traballar sobre ese documento, sobre esos orzamentos inicialmente aprobados, empezaríamos tamén xa unha nova fase de posta en funcionamento de programas ou de posta a punto de distintas actuacións que neste momento están aínda nunha fase de diseño ou de stand-by, incluso tamén un pouco con esa perspectiva desa data, non? A proposta do Partido Socialista de Pontevedra de reunir nun mesmo edificio os servizos de Policía Local e Policía Nacional non convence o goberno local. Hoxe, a concelleira de Seguridade Cidadá aseguraba que, aínda que o estudarán, creen que se trata dunha posibilidade moi complexa polas diferentes necesidades dos dous corpos. Valoralo conxuntamente coa Policía ou Subdelegación do Goberno. De entrada non parece máis acaído, pero bueno, xa digo, entrou agora a última hora, haberá que estudar o que implica, o que non, porque estamos falando de competencias diferentes, administracións diferentes, nun edificio que, bueno, sería conxunto e, polo tanto, habería que mirar quen é o titular, quen non, quen se encarga do mantemento, como se distribúe, etcétera, etcétera. É complexo. Viámolo en titulares: concentración das traballadoras da limpeza ás portas do Hospital do Salnés. É a terceira mobilización que organizan reclamando unha reducción da súa xornada laboral e a mellora dos seus salarios. Denuncian que dende as últimas concentracións e mesmo a folga de xaneiro apenas houbo avances na negociación. Din que a patronal ofrece un acordo a 3 anos cun aumento do 3% anual sen opción de revisión, o que para a CIGA non garante o poder adquisitivo das traballadoras. Nesa proposta non se contemplaría ningún tipo de reducción de xornada, unha condición básica para as empregadas. A semana que ven terán unha mediación en inspección de traballo. Se ali non hai avances, dende a Central Nacionalista CIGA aseguran que as traballadoras irán a por todas cunha folga no mes de setembro. A parálise sigue estando aí en dous temas que para nós son fundamentais, que é o tema da reducción da xornada, e sempre recordamos que este é un sector altamente feminizado con xornadas parciais, polo tanto, para nós é importante a reducción da xornada e o mantemento do poder adquisitivo. A oferta que temos agora mesmo enriba da mesa por parte da patronal é un convenio a 3 anos cun incremento salarial dun 3% por cada ano, sin cláusula de revisión, e non queren saber absolutamente nada do tema da reducción da xornada. Rompeuse a mesa de negociación fai un mes, e o luns que ven, ás 10:30 da mañán, temos unha mediación en Inspección de Traballo de Vigo, e estas mobilizacións que se fan hoxe aquí no Salnés, tamén en Vigo, pois son un pouco para demostrarlle á patronal que o sector está disposto a ir a unha folga en setembro se desta mediación non se teñen os resultados que as asambleas nos exixen para poder asinar o convenio. A Garda Civil de Boiro detivo 2 persoas como presuntas autoras dun roubo nunha xoiería da localidade. Apropiáronse dun total de 48 pezas despois de romper o vidro do escaparate dese negocio. As xoias estaban valoradas nuns 4.000 euros. Os dous ladróns, veciños da localidade e vellos coñecidos das forzas da orde, aproveitaron o horario de peche do local para romper parte do vidro do escaparate do establecemento comercial e subtraer dun dos estantes un total de 48 pezas de xoiería. As xoias estaban valoradas nuns 4.000 euros. Os dous detidos xa pasaron a disposición do xulgado de instrucción de Garda de Ribeira. Do total das pezas roubadas, a Garda Civil puido recuperar unhas 8 que xa foran vendidas a terceiras persoas, que descoñecían a orixe ilícita das mesmas. As xoias recuperadas foron entregadas voluntariamente no cuartel, unha vez lle foron requiridas. Dende o Instituto Armado inciden na importancia de non adquirir efectos de dubidosa procedencia, xa que se podería incorrer nun delito de receptación, se estes son froito de roubos ou outros feitos ilícitos. De ter sospeitas, dende a Garda Civil aseguran que o mellor é comunicarllo directamente ás forzas da orde. Seguimos con outros asuntos. Pontevedra estrea o seu primeiro parque de actividade física deportiva. A instalación xa está aberta ao público á beira do Lérez, na antiga parcela de Tafisa. Aquí, calquera persoa poderá exercitarse e traballar cos diferentes aparellos que forman esta área da Ponte dos Tirantes, das máis avanzadas do mercado.
A área da Ponte dos Tirantes xa está operativa. Trátase dun parque de actividade física deportiva, o primeiro que se instala na cidade de Pontevedra. É unha necesidade que, ademais, por parte dos deportistas que xa chegaron hoxe aquí, nos dixeron que facía falta, era, en fin, unha cuestión pendente, e espero que cumpla as expectativas da gran cantidad de xente que fai deporte en Pontevedra, non? E este é un complemento máis. Dende o Concello explican que se optou por un provedor de máxima calidade con pezas de alta duración e solidez antivandálicas e pensadas para ofrecer a mellor experiencia aos usuarios. Eu creo que este é un espacio moi importante para complementar todo aquilo que todos temos interiorizados, que é o traballo aeróbico, é dicir, é poder andar, caminar, subir escaleiras, esos 100 minutos que nos recomendan, que a forza é fundamental para o día a día. E calquera das instalacións que aquí se montaron, pois están orientadas a eso. A súa localización definitiva non é casual. Trátase dunha zona moi utilizada por todo tipo de deportistas, tanto individuais como de equipos. Agora poderán aproveitar estas novas instalacións. Que un sitio ideal, porque temos a Ponte dos Tirantes al lado, é o centro de concentración de moitísima xente que empeza a súa actividade na Illa das Esculturas e nas márgenes do río Lérez. Entón eu creo que tanto para empezar como para acabar a actividade diaria que faz, pois está en unha ubicación bastante importante, non? A idea era que fora un sitio por onde pasa moitísima xente para que o podan utilizar. Os distintos elementos contan con varios códigos QR que engaden función extras como seguimento e exemplo de actividades, polo que permiten exercitarse de xeito correcto. A xente pode acercarse aquí, pode baixarse o código QR e ver exemplos de actividade nos aparatos, cada un deles ten o seu propio QR, e se pode facer exercicio dunha maneira máis ou menos controlada e para exercitar, pois o que sea, pois os brazos, as pernas, os abdominais, facer exercicios de forza ou de outro tipo, non? Dende o Concello explican que se trata do primeiro parque deste tipo que se instala en Pontevedra, pero non desbotan que poidan seguirlle máis noutros puntos da cidade en función da demanda que teñen estas instalacións da área da Ponte dos Tirantes. A reforma do pabillón de Fontecarmó en Vilagarcía encara a súa recta final. As obras superaron xa a súa fase máis complexa co cambio de cuberta e a reparación da estructura. Nestes momentos, 30 operarios traballan no acondicionamento do interior, que inclúe tamén a reforma dos vestiarios e o ximnasio. Malia os contratempos e os retrasos acumulados, calculan que os traballos estarán rematados no vindeiro mes de xullo. Se todo vai segundo o previsto, a reforma do pabillón de Fontecarmó en Vilagarcía será unha realidade no próximo mes de xullo. Unha vez superadas as dificultades que fixeron que os prazos se dilatasen, os traballos encaran a súa recta final. Aquí hai cambios de cuberta, cambios de climatización, cambios de vestiarios, solventar os problemas de condensación que tiñe, como decía, vai a ser un pabillón que tanto estéticamente, sobre todo por fora, pero sobre todo pensando na funcionalidade, vai a ser como se estrenásemos un pabillón. Esta mañá o alcalde fixo unha visita a estas instalacións. Varela destaca o esforzo económico que se está facendo para un dos principais escenarios deportivos da cidade. É un esforzo moi importante que está facendo Vilagarcía, os cidadáns de Vilagarcía, para ter un pabillón moderno, porque lembremos que de un orzamento de 2 millóns de euros que vai a ser esta obra, pois aproximadamente o 60% é con fondos propios do Concello de Vilagarcía. Así que unha aposta moi clara do Concello e da Fundación de Deportes pola mellora das nosas instalacións. Ademais da reparación da estructura, do cambio da cuberta e da mellora da envolvente, no proxecto inclúese o acondicionamento interior, con novos vestiarios e ximnasio. O rexedor aproveita para avanzar outras melloras noutras instalacións deportivas de Vilagarcía. Van a comenzar melloras nas pistas de atletismo, van a comenzar tamén melloras no pabillón de carril, pero que ademais dentro de pouco tamén lle vai a tocar o céspede do campo de Verdón, é dicir, é un investimento. Sabemos a importancia do deporte para a nosa cidade, sabemos que cada vez, afortunadamente, hai máis rapaces e rapazas practicando deporte, e que eso require ter unhas instalacións pois acordes a esa demanda. Ademais, nestes momentos xa está en marcha tamén a reforma do Manuel Jiménez, onde se está renovando o céspede artificial.
Xa están en marcha en Ribeira as obras de apertura e urbanización do tramo final da Rúa Barbanza que discorre por un dos laterais do novo auditorio municipal. A actuación conta cun orzamento de algo máis de 43.000 euros. As obras teñen como finalidade mellorar os accesos ao novo auditorio municipal, dándolle continuidade ao treito de rúa existente dende o edificio dos xulgados. Os traballos incluirán, ademais desa apertura dese vial, a construción de beirarrúas en ambas as marxes e a instalación de todos os servizos. Ribadumia conta dende hoxe cunha biblioteca diversa, un espazo onde se reúnen libros centrados todos eles na temática das distintas realidades do colectivo LGTBI. Ampliamos despois da publicidade. Pois aquí estamos, nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Ribeira acollerá un curso de verán da Universidade de Santiago de Compostela sobre a lingua galega no século XXI. Abordaránse, entre outros temas, a transmisión interxeracional do galego no Barbanza, a diversidade lingüística a través da poboación inmigrante ou a influencia da intelixencia artificial no futuro da lingua. Baixo o título Desafíos e fronteiras, destacados expertos analizarán en Ribeira o presente e o futuro da lingua galega. Este curso de verán organizado pola Universidade de Santiago de Compostela desenvolverase entre 8 e 10 de xullo no Centro Cultural Lustres Rivas. O programa componse de varias conferencias a cargo de especialistas da Universidade e académicos, así como numerosas mesas redondas nas que participarán tamén profesionais educativos de todo Barbanza. Pois hai un equipo da Universidade de Santiago da Academia do Seminario de Sociolingüística da Academia Galega, da Real Academia, que está traballando xustamente na transmisión da lingua nas familias e no ámbito escolar, na educación infantil. Entón, queríamos que viñasen a falar un pouco desas experiencias e que ocorre, pero traer esa reflexión a Ribeira. Entón, por iso se vai falar dos datos da transmisión da lingua na comarca do Barbanza. E despois, hai unhas conferencias que son de Enrique Ponteagudo, Xaquín Loredo e de Gabino Vázquez Grandío. Ademais da vertente académica na que se analizará tamén a diversidade lingüística de Ribeira a través da poboación inmigrante, o papel das tecnoloxías e a intelixencia artificial na lingua, o programa do curso inclúe actividades de lecer, entre elas unha saída a Sálvora, visitas á Lonxa e ao Museo do Gravado de Artes ou un paseo literario polos camiños do Mar de Ribeira. Ademais desas charlas, deses obradoiros que se farán no Concello de Ribeira, tamén poderán visitar a Illa de Sálvora, a Lonxa de Ribeira ou o Museo do Gravado de Artes e, por tanto, coñecerán tamén o noso territorio, a nosa realidade non só lingüística, senón tamén social e cultural, e poderán ser embaixadores do noso Concello alá por onde vayan. Os interesados en inscribirse poden facelo ata o 28 de xuño. Hai un límite de 40 plazas. A Deputación de Pontevedra asóciase coa 7 veces olímpica Teresa Portela para levar o nome das Rías Baixas por todo o mundo. A Administración Provincial asinou con Portela un acordo de patrocinio. Grazas por levarnos sempre tan lonxe e tan alto e agora baixo o paraguas das Rías Baixas e que neste camiño que vas a comezar ou a seguir, que ten como meta París, desexarche toda a sorte do mundo e esta terra que tanto honras que te vamos a esperar como mereces. Teri. Como todos sabéis, me siento infinitamente orgullosa de ser gallega. Me siento siempre, soy consciente que siempre llevé el nombre de mi tierra, de Aldán, de Cangas, de Ogrove, o sea, por todo el mundo y eso es lo que pretendo, ¿no? Entonces, poder seguir este camino y mostrar los grandes territorios que tenemos por todo el mundo, para mí es un auténtico honor y ya digo, y gracias por formar parte de mi equipo.
Baixo o título de Unha vida olímpica, o acordo entre o organismo provincial e a Padexeira Canguesa estará vixente ata final de ano e servirá para a realización de 4 charlas en centros escolares ou concellos da provincia, a participación en galas ou actos promovidos pola Deputación e levar o nome da provincia de Pontevedra na súa equipación durante a súa participación nas competicións. O apoio do organismo provincial a deportista de Aldán supón, segundo explican dende o goberno provincial, unha nova mostra do compromiso do executivo de Luís López co deporte a través do apoio aos deportistas e como un instrumento para dar a coñecer o destino turístico Rías Baixas. E o Concello de Muros desenvolverá un programa de visitas guiadas durante este verán. Trátase dunha iniciativa aberta a veciños e visitantes para coñecer o patrimonio histórico, cultural e natural da vila. Ademais de dar a coñecer o centro histórico deste municipio, nas visitas percorreránse tamén outros espazos con encanto do Concello, como é o caso das praias, a antiga conserveira de Sel ou o petróglifo de Laxe das Rodas. Para participar nestas visitas é necesario anotarse previamente na oficina de turismo situada no propio Concello ou ben chamando o teléfono 981 82 60 50. Dende o Concello informan de que deben anotarse un mínimo de 7 persoas para poder facer esta actividade. Xa coñecemos a programación completa do Festival Vedra Gráfica, a cita que do 27 ao 30 deste mes converterá a cidade de Pontevedra na capital do cómic peninsular. Na carpa que se instalará na Praza da Ferrería localizaránse 24 postos de librerías e editoriais e neses días pasarán ao redor de 40 autores. Presentacións de libros, exposicións e mesmo proxeccións de cinema relacionado coa banda deseñada son outras das propostas que traerá este festival. Do 27 ao 30 de xuño, Pontevedra converterase nunha cidade de cómic. Son 4 días, pero van ser 4 días moi intensos. 4 días nos que creo que vamos a converter a Ferraría e Pontevedra nun lugar de cómic 100%. Durante eses días de festival, as rúas de Pontevedra van a cambiar de nome. Vamos a poñer nomes ao redor do que é todo o festival, dos convidados principais do Festival Vedra Gráfica ás rúas de Pontevedra. E só unha das iniciativas que trae ata a cidade o Festival Vedra Gráfica. Coa Ferrería como epicentro, aquí instalarase unha carpa que acollerá ata 24 postos de librarías e editoriais. Vai haber unha zona de sinaturas onde cada vez que os autores veñen a asinar, pois non van a estar interrumpindo o paso nos stands, sino que van a estar nunha mesa ao cabo de todos os stands para poder asinar con calma. E teremos pois un escenario para que haxa todas as mañás e todas as tardes presentacións. Moitas destas sinaturas e charlas correrán a cargo dos artistas convidados. Son máis de 40, con nomes como Emil Bravo, Bartolomé Seguí, Bea Lema ou Aneque. Tamén estará o galego Miguel Anxo Prado, que será homenaxeado nesta edición. Realmente creemos que non se lle fixo aínda a homenaxe que realmente merece. Miguel Anxo Prado é un autor que estivo con nós dende que ninguén falaba de BD galega. El foi o creador do Xabarín, foi o creador de Viñetas dentro do Atlántico, recibiu o premio Angulén, recibiu o premio nacional, o premio do Salón do Cómic de Barcelona. Ademais, haberá exposicións como unha mostra sobre o proceso de creación do libro de Prado Presas Fáciles Boitres, 45 anos de cómics para sobrevivintes sobre os 45 anos da editorial La Cúpula ou a mostra da idea ao cómic. Va ser un segundo ano, acabamos de facer un estirón tremendo e esperamos que Pontevedra respire BD por todos os recunchos, non? Tamén haberá espazo para o cinema con proxeccións relacionadas coa banda deseñada e xornadas profesionais con masterclasses e relatorios sobre fisioterapia ou intelixencia artificial.
Ribadumia conta dende hoxe cunha biblioteca diversa. Trátase dun espazo con diferentes títulos que teñen como nexo común a temática LGTBI+. A colección xa está disponible na Casa da Cultura do municipio, onde esta mañá a Asociación Gotas organizou tamén un contacontos diverso para a rapazada. O obxectivo, normalizar entre os nenos e nenas os distintos modelos de familia, inculcándolle valores como o respecto e a tolerancia. Ribadumia segue dando pasos a prol da visibilización do colectivo LGTBI+. Esta mañá inauguraron a súa nova biblioteca diversa, un proxecto no que a Asociación Gotas e o Concello van da man. Trátase dunha escolma de libros adaptados ás distintas idades, centrados nas diferentes realidades do colectivo. Costa atopar referentes, cada vez hai máis, pero na literatura hai un mundo aparte de referentes para que os pequenos, desde moi pequeniños, pois apoidan crecer, sendo conscientes que a sociedade é diversa, que hai diferentes formas tamén de ser, e é importante desde pequeniños que nazcan con esas posibilidades e con esos referentes. A colección diversa xa forma parte dos fondos da Casa da Cultura de Ribadumia. O que queremos é unha biblioteca máis diversa, unha biblioteca na que os nenos e nenas, todos os pequenos, que se familiaricen con LGTBI+, e polo tanto puxemos en marcha unha biblioteca máis diversa en colaboración con Gotas. Aquí hai que agradecer a Gotas todo o traballo que están a facer, porque de alguma maneira o que se pretende dar máis visibilidade a unha asociación, a unha entidade, para que todos os veciños e veciñas sexamos máis sensibles con esa igualdade. Son tamén libros, sobre todo no caso dos infantiles, donde toca esta temática, traballada de diferente maneira, e sobre todo para que os rapaces xeneren espacios de convivencia basado no respeto, na felicidade e sobre todo donde todo o mundo teña cabida, que é o que buscamos. Con esta actividade, con todas as actividades que estamos facendo Gotas ao largo deste mes. Coincidindo coa posta en marcha desta biblioteca diversa, dende o colectivo Gotas organizaron tamén hoxe un contacontos para a rapazada do CRA de Ribadumia. O seu obxectivo, normalizar entre os nenos e nenas os distintos modelos de familia, inculcándolles valores como o respecto e a tolerancia. O protagonista tiña medo de mostrar como era realmente, non? Eso facía estar triste moitas veces, porque era dunha forma de ser diferente ao resto dos rapaces. Inculcarlles os valores positivos, non? Do respeto, da empatía, da escoita moitas veces tamén é fundamental. O contacontos desta mañá é só unha das propostas nas que Gotas quere implicar tamén a rapazada de Ribadumia. Fan un chamamento ás familias para que tamén leven os nenos e nenas a Ruada das Gotas deste sábado, unha cita na que tamén se inclúen distintas actuacións musicais e un gran xantar diverso. A xente que estuvo en anos anteriores xa está motivada, xa non hai que motivala, pero aparte que eles xa motivan tamén outra xente a vir, porque a verdade que se xenera, sobre todo o que digo eu, o xantar non é só a comer e sentarse, sino que ao final xerase un espazo de convivencia, de respeto, onde salen conversacións moi chulas, onde a xente se coñece, incluso temos a xente que se coñeceu nas comidas anteriores e ora quedan, é o punto de encontro esta festa. A xornada do sábado incluirá a actuación de Bou de Bou, o espectáculo infantil das titiriteiras e o Mamarra Show coa Kim Miller. A noite, máis música con Alana, El Nido, Mondra e fin de festa con Señora DJ. Boiro acollerá en xullo a 7ª edición do Depor Campus. Vai dirixido a nenos de entre 6 e 14 anos que queiran mellorar as súas habilidades futbolísticas a través do xogo. Poden realizar as inscripcións ata o día 9 de xullo a través da web do Deportivo. Por 7º ano consecutivo, Boiro volverá a ser sede do Depor Campus, organizado pola Fundación Deportivo e a Escola de Fútbol Municipal de Boiro. Desenvolverase do 15 ao 19 de xullo nas instalacións municipais de Valiño, en horario de 10 a 2. A actividade vai dirixida a nenos de 6 a 14 anos que aprenderán a desenvolver a coordinación a través do xogo, habilidades e conceptos na relación corpo e balón e a traballar fundamentos técnicos e tácticos. Encantados de poder seguir viniendo aquí entrenadores de nuestra escuela, de nuestra academia, para colaborar juntos. Creo que va a ser de nuevo una semana muy atractiva. Nosotros siempre intentamos que los niños o niñas, independientemente de su nivel de práctica, tengan una semana de acercamiento al fútbol, que puedan ver algo diferente, que puedan mejorar sus cualidades futbolísticas, siempre también recordando que es una actividad para pasarlo bien. Entonces, como todas las actividades que hacemos a través de nuestra fundación, para intentar también crecer a nivel social.
y animamos a todos esos niños, niñas de la comarca a poder participar con nosotros esta semana, esos 5 días, y pasarlo bien con nosotros. Con esta actividade deportivo, a Escola de Fútbol Municipal de Boiro renovan a súa estreita colaboración, converténdose o Concello Barbanzán nunha das sedes máis antigas nas que se desenvolve este campus. Como sabéis, tenemos un convenio de colaboración con el Deportivo desde prácticamente la fundación de la escuela, hablo del año 2016-2017, y bueno, como decía al principio, nos enorgullece el que sigamos colaborando y que sigamos haciendo cosas conjuntamente, porque bueno, yo creo que va en beneficio de nuestros chavales, que es realmente lo que buscamos. Os interesados en participar xa poden inscribirse a través da web deporcampus.rcdeportivo.es. O prezo de inscripción é de 120 euros con descontos para os xogadores da Escola de Fútbol Municipal de Boiro. Tamén en Boiro se presentaba esta mañá outro evento, o segundo campeonato de España de rastro de xabaril, que reunirá nos Montes Barbanzáns a competidores das distintas comunidades autónomas. Os Montes da Pobra, Boiro, Rianxo e Dodro acollerán o próximo 22 de xuño o segundo campeonato de España de cans atraillados de rastro sobre xabaril. Ademais da competición a nivel nacional na que se darán cita os primeiros clasificados de cada comunidade autónoma, disputarase tamén a segunda Copa de España Xuvenil e a primeira Copa de España Feminina. É unha proba deportiva, unha proba sin morto, consta dun competidor e máis un can que vai atraiado en todo momento sobre o rastro dun porco salvaje. Hasta ahora facíanse outro tipo de campeonatos, que era pasear unha piel ou un porco por un determinado terreno, e concursar cun can atraelado e ver como iba facendo o can, por o cual existe un reglamento de puntuación para puntualo. Participan os millores cans de España, máis ben do norte, que é onde hai as carencias máis grandes de cans da modalidade de traílla, que ven sendo, pois, bueno, Galicia, Asturias, Cantabria, o País Vasco, Navarra, a Rioja, algún de Castilla e León, tamén se acerca algún catalán. Dende o Concello de Boiro amosaron o seu apoio a esta nova modalidade deportiva con cada vez máis afeccionados na que Galicia é pioneira. Unha competición aquí para nós nova, eu a verdade que non coñecía esta modalidade deportiva, pero bueno, nós por suposto estamos abertos a colaborar, viñeron xa un par de veces a falar comigo, máis ou menos explicaronme en que consistía o evento e bueno, a verdade que ten moitísima, eso sí que o sei, ten moitísima afección, hai moita afección á caza aquí en Galicia, o rastro do xabarín, pois evidentemente é unha derivación pois, do deporte da caza. Non? Aínda que a competición desenvolverase os sábados, os participantes reuniránse xa o venres no acto de presentación e reparto de dorsais que terá lugar no Pazo de Rianxiño. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.